Moi boas, boa noite, que tal estades? Hoxe imos coa segunda xornada da Liga Llogueser Mallalevo. Así que aquí estamos outra vez. Comezamos o venres pasado 26 de xaneiro e hoxe, 1 de febreiro, empezamos novo mes, empezamos a segunda xornada desta liga que estamos aquí facendo coa xente que queira participar. Eh, Outro día, no principio do directo, fixen un pequeno repaso das normas do xogo, un pouco das instruccións do xogo, que quizáis conveña facer hoxe tamén un pequeno repaso así rápido de como se xoga, en que consiste isto da liga, que este invento, esta cousa que se nos ocorreu facer, como vai ser cada xornada, cal é a idea deste xogo. Así que vou compartir eh, unhas breves instruccións para recordalo. Así tamén queda grabado no, no Twitch e tamén no YouTube, por suposto. Estamos transmitindo agora mesmo polas dúas canles, tanto YouTube como Twitch. Ben, comparto unha pequena presentación así rápida de en que consiste o xogo, cando empeza, cando acaba, horarios, un pouco de información así básica. Quito aquí isto, que teño bastantes cousas postas ao mesmo tempo, eso xa está, ocultámolo aí. Ben, vale, chamámoslle así Liga Llogueser. Bueno, o Llogueser é un xogo que quizáis moita xente coñecedes case a maioría, de todas maneiras tamén o podemos explicar. Torneo Apertura, chamámoslle, bueno, a idea é facer unha liga que sexa ao longo de todo o ano 2024 dividida en dous torneos. Un torneo de apertura que sería no primeiro semestre, de aquí a xuño, deixar o verán no medio de descanso, por suposto, e despois esa cousa, bueno, vemos que funciona, que hai xente para facelo, podemos facer o que sería o torneo clausura, como na Liga Argentina antigamente. Está por aquí Pablo. Estudei os faros pola tarde, como nunca vou me cabrear. Estudiaches antes, eso está ben. A ver se caen os que teñen que caer, non? Bueno, na provincia de Lugo, Pablo, espero que os teñas controlados. Na provincia de Lugo, ali do norte, da Mariña, teñen que estar dominados. Pero a mellor vanche caer os de Pontevedra e Coruña. Aquí Ourense non vai caer, eso polo menos témolo asegurado. O outro día estaba aquí Pablo xogando e dicía que caía sempre Ourense porque un tira para a súa propia terra. Aquí, se sai Ourense, eso sería moi complicado. Ben, revisando, porque creo que hai xente por aí nova que se incorpora á Liga. Dani, precisamente. Exactamente, que callen os de Ourense, o faro de Ourense. Antigamente, o faro de Vigo, a edición de Ourense, chamábase Faro de Ourense. Pero é o único faro que había. Ben, empezamos o 26 de xaneiro, a primeira xornada, acabaremos o 20 de xuño, o horario xoves e venres de 8 a 9:30, non todos os xoves e venres, precisamente mañá é imposible, así que irei anunciando que xoves e que venres podemos facer xornadas. O que sí que digo é que fora dese horario non imos facer, así tamén aseguramos que a xente que quera participar nesa franxa horaria e non fora dela. Non hai que registrarse en nada, é totalmente gratuito, e esas son as dúas canles polas que podedes xogar, a través do Twitch ou de YouTube. Estamos transmitindo ao mesmo tempo das dúas, así que non debería haber problema. Como se xoga? Tampouco hai que ter conta en Llogueser, nin nada. Ademais, hai unha cousa que xusto desde hoxe o Llogueser é de pago. Cambiaron esta política, empezaba hoxe 1 de febreiro, o Llogueser xa non ten a versión gratuita que tiña antes, tiña unha versión como light, que permitía xogar un tempo, agora pois non hai esa versión, así que é un pouco un hándicap tamén para o Llogueser, para nós non, porque como teño a conta Pro, pois podo compartir esa ligazón e podemos seguir facendo o xogo como facíamos antes, sen ningún cambio. Xa digo, comparto aí no chat a ligazón para unirvos á partida, aparecerán sucesivamente 5 lugares que hai que marcar no mapa, a partida consiste en 5 sitios, tedes 80 segundos para adiviñar que sitio é, para marcar o máis cerca posible, canto máis cerca marquedes, por suposto, máis puntos logrades. O máximo en cada quenda, en cada lugar, é 5.000 puntos, e de aí vai baixando en proporción a distancia que queredes, non? Mapas que imos xogar, imos facer unha liga circunscrita ao territorio galego, norte de Portugal, excepto algún mapa biográfico que hai por aí polo medio que ten ubicacións fora de Galiza. A lista de mapas está publicada en magalego.gal
esa sería a lista da que se pode sacar mapas. Ese sería como o temario das oposicións deste xogo. Así que o temario oficial é ese. Partidas especiais, bueno, e quen gaña a primeira partida elixe o mapa da segunda, e en todas as jornadas imos facer unha partida que se chama en Jogueser NMPZ, que significa que non se pode mover, nin facer panorámica, nin zoom. É dicir, unha partida en modo máis difícil. A puntuación das partidas será moi boas dos do Rei, que tal? Moi boas. Benvido tamén dos do Rei, Dani, máis oposicións non, exactamente, non? Palabra maldita, non? Perdón pola palabra maldita, de oposicións. Pero parece, no do temario parecíase, así que prohibido. Imos poñer aí en nas blacklist de non poder dicir esa palabra. Nas partidas esas que son máis difíciles duplicamos a puntuación, esa puntuación sumámola e ímola sumando ao longo da liga, e ao final a persoa que gaña pois levará o premio que imos ver agora. E normas non vale googlear, por suposto, é dicir, buscar en Google é ridículo, entre outras cousas é ridículo, e aparte que perde a graza todo do xogo, non? O nick da partida debería coincidir co do chat, porque máis que nada por comodidade, non por outra cousa, porque depois é máis fácil tamén atribuir os puntos. E o nick que utilicedes, utilizado ao longo da liga o mesmo, senón depois é imposible sumar os puntos como é debido, non? Se non a partida é máis en negro, non visible, que a veces sucede nas partidas, o que vimos facer é dar como nula esa partida, non? Se hai unha imaxe polo medio que non se ve, cancelamos esa partida e non vale. E o premio para a gañadora, que será o 20 de xuño, cando fagamos o final do torneo, deste torneo, a última xornada será ese 20 de xuño, pois será este lote de agasallos que teñen que ver, especialmente os libros, coa temática da canle, a miña canle, que é un pouco xeografía e cultura galega, non? Entón, aí, os títulos deses libros, tamén algúns agasallos, caderno, a bolsa, tamén para levar eses libros. Engadimos aí un vale para Finarrei, a reposteira coñecida de Allariz. Así que este sería un pouco o lote da gañadora, xa digo, da persoa que gañe neste torneo Apertura, que se resolverá no mes de xuño. Así que, desde agora, de xaneiro a xuño, pois imos facer estas partidas semanalmente, xoves e venres, non todos, pero seguro que sí, os xoves e os venres. Nada, espero que fose esta así rápido repaso das normas, que fose cariño, porque imos xogar a primeira partida, que, como dicía por aí Pablo, vai ser de mapas, perdón, de faros galegos, faros de Galiza. Estou aquí buscando a pestana onde teño Vale, ben. Aquí temos o Jogueser. Aquí está a configuración, como vedes, podemos desplazar, poder facer panorámica, podemos facer zoom, de acordo? Así que poñemos tamén aquí eses 80 segundos, esa configuración, e agora vou dar a invitar, vou copiar a ligazón, vou a pegar aí no chat, debería aparecer tanto no de Twitch como no de YouTube. Podes facer aí clic nesa ligazón, vai vos pedir un nick, ese nick que poñades, pensade que é o nick que, bueno, convén que estea sempre ao longo de toda a liga, para que despois, cando a puntuación apareza aí, pois, que se poida sumar a puntuación, non? Se me polledes varios nicks, despois eu volvo-me medio todo, así que o nick sexa permanente para todo o resto da liga. Vale, temos tempo aí para que podades ir entrando as persoas que querades xogar, aquí gratuito, libre, todo o mundo pode xogar, quen queira. Moi boas, está Ampefi aquí tamén por aquí. Moi ben, tamén entra Dani, Pablo, Ampefi, Dani, damos algún tempo para se alguén máis quere entrar, se alguén quere probar, é gratuito, non hai que registrarse, como vedes, non tivestes que facer nin conta nin nada, e agora, cando intentamos a empezar, pois tratar deso, de sinalar no mapa, xa sabedes, canto máis próximo o lugar, pois máis puntos vai dar. O máximo son 5.000, por tanto, o máximo que se pode conseguir unha partida son 25.000 puntos. Se consigues 25.000 puntos, de logo, primeiros ou empatados co primeiro podedes quedar. Empecé aquí, que ten que marchar antes, non? Ten que marchar pronto. Vale, pois imos empezar, 8:15, case van ser as 8:15, empezamos a partida. Esta de esos tres, bueno, dos do Rei tamén se anima, moi ben. Perfecto, mellor. Partida de 4. Pois imos empezar. Faros de Galiza. Calquera faro pode aparecer aí. Algúns, a mellor, son un pouco máis difíciles que outros, como sempre, pero imos comezar.
Primeiro, recordade que podedes movervos utilizando son imaxes de Google, entón é como moverse por Google Street View, poder facer panorámica, nesta modalidade podese mover. Despois, sinalar no mapa o sitio máis exacto, pois tamén é unha parte que a veces é máis complicada, non? Buscar despois no mapa en 80 segundos o sitio preciso. Imos poñer un pouco de musiquiña, pero bueno, poñer un poquinho baixa, porque outro día puse moi alto. É unha paisaxe, a verdade, espectacular este faro, este cabo. Lembrade tamén que tedes o compás, que tamén pode ser moi útil nesta partida, que marca aí o norte. Prácticamente estamos mirando claro ao norte, como ben vedes aí na parte superior, non? Tedes aí últimos segundos deste primeiro lugar da xornada 2 da Liga. Faros galegos, que temos unha chea deles en lugares espectaculares. Era o Ortegal, e marcastes por aí no Cabo Ortegal, buscastes por aí, claro, o sitio preciso era aí, porque era na estrada chegando ao faro, non? Na baixada. O ideal é marcar onde se fixo a fotografía, se é posible. Os de interior, fomos máis longe, os de interior cuestanos un poquinho máis isto, non? Porque quedanos longe. Vamos a un poquinho a música e está en privado. Vale, ben, bueno, pero aí o primeiro intento, quedan ainda 4 faros por mirar, non? Ampefi conseguiu aí os 5.000 puntos, Pablo quedou tamén moi cerquiña dos do Rei, tamén aí con 4.900, e Dani foi máis ben a provincia de Pontevedra. Moi ben, imos co seguinte faro, segundo faro. Segundo faro. Tamén permite moverse, aínda que aquí non creo que se permita mover moito, porque non hai estrada, e, bueno, pode que alguén que gravara a imaxe. Que bonitos os faros tamén, A estética tamén dos faros é outra cousa maravillosa. Este garda esta simetría, que parece algo como satisfactorio mentalmente, psicolóxicamente satisfactorio. A ver que faro este. Aquí sí que eu, non sei, sin mirar así, sin buscar pistas, non sabería dicir cal é. Só ves aí que estamos orientados cara ao oeste. Tal como estamos mirando agora, sería mirando ao oeste. Se hai persoas que entran agora, poden incorporarse na segunda partida. A segunda partida que, por certo, o mapa vai non decidir a persoa que gañe nesta partida. Como xa fixemos na xornada anterior. Últimos segundiños deste lugar, a ver onde era este sitio. Marcades, non marcastes. Estábamos en Illa de Ons. Mira, pois Illa de Ons, sí, claro, Parque Nacional das Illas Atlánticas, a Illa de Ons, Faro de Ons. Así que este era o Faro de Ons, pois eu non me identificaba. A verdade, estar allá unha vez, non moitas veces. Coñece ben Ampefi o Faro da Illa de Ons. Moi ben. Bueno, fostes a varios sitios, pola provincia da Coruña, provincia de aquí, podía ser Currubedo tamén. Rieiros do Rei. Pablo de Chiripa, aí. Ostras, pensaba que sería a praia de Carnota, era Lanzada. Bueno, as dúas máis longas de Galiza, non? As dúas, creo que a Lanzada son 6 km, e Carnota deben ser 8 km, se non me confundo. Vale, clasificación será, Ampefi volveu conseguir os 5K, o cal por eso ten 10.000 puntos, sigue Pablo, dos do Rei e Dani. Que Dani creo que nesta non lle deu tempo aí a marcar. Moi ben, terceiro faro galego. Terceiro faro de Galiza con campo de fútbol ao lado. Campo de fútbol xusto ao lado. Compás. A
A ver cara onde mira, que se ve ao redor, monte. Bueno, aquí hai pistas, quizás bastantes pistas sen necesidade de moverse moito. Aí cara este lado ves aí un pouquinho borrosa a fotografía. Hai puntos borrosos, pero bueno. Sí, a verdade que... Vale. O bo desto das vistas dos faros é que hai moita amplitude sempre, ou case sempre, non? Entón, coñecendo un pouco o perfil das rías, que xa é moito coñecer, pois podemos descartar moitas, non? Quedan 10 segundiños para rematar esta terceira tirada da primeira partida de hoxe. Entrou aí Dani tamén no último momento. Estábamos en Lariño, Faro de Lariño. Faro de Lariño. Aquí hai unha praia, eu teño ido moitas veces a esta praia, sobre todo de neno. Faro de Lariño, aunque o monte que se vía era o Monte Louro, que é un monte así, bueno, ali ao lado da costa é un monte así que destaca bastante. Ni idea de onde era Lariño. Pois Lariño, pois un pouco máis ao sur de Carnota. Carnota, Lira, Lariño, antes de Louro, Muros. Esta é unha zona moi bonita. A verdade que é unha zona fermosa. A praia de Carnota, pero despois está Lira, e toda esta parte de Lariño. E aquí xa que a estrada que fai esta curva, esa se vai meter a Muros. Así que estamos, bueno, nesa parte sur da Costa da Morte. O sea, non sei se se pode chamar Costa da Morte a esta zona. Fostes por aí diversos lugares buscando o sitio. Ampefi acertou tamén agora 5K, Pablo sigue segundo, Dos do Rei terceiro e Dani que está aí de cuarto. Imos coa penúltima desta partida. O seguinte faro, temos Ortegal, Ons, Lariño. A ver o seguinte. Eu creo que esta imaxe é máis difícil porque é unha imaxe fixa que só permite panorámica. O cal non podemos movernos, desplazarnos. A veces algunhas imaxes son así porque non hai outra opción. Por tanto, aquí hai que tratar de adivinhalo polo que vemos ao redor. Así que unha proba máis complicada. Non hai forma de moverse. Pero bueno, por aquí podemos, eso sí, facer zoom. Por aí ves unha vila mariñeira. Estiveches por aquí tamén hai pouco. Miramos aquí cara ao leste. Aquí mirando cara ao norte sería así. Norte. Se neste segundo sodes capaz de identificar no mapa unha ría que está orientada desta maneira, pois pode ser esa. De segundos para acabar este penúltimo faro. Pois sí, percalé. A ver en que sitio estábamos. Estábamos por Punta do Fuciño do Porco. Isto que se ve aquí é a ría de Viveiro. Era a ría de Viveiro. Na ría de Viveiro, como vedes orientado aí cara ao norte, o que se vía ao fondo, ali era Viveiro, máis ou menos por aí. Fuciño do Porco, chamase. A verdade que aquí sí que non estive nunca. En Viveiro sí, pero aquí neste cabo, nunca. En Viveiro sí, aquí no Monte de San Roque, que tamén hai vista moi chula. Bueno, fostes por aquí tamén os outros que estaba desogando, Dos do Rei tamén, Pablo. E o sitio preciso era ese, era na punta da ría de Viveiro. Como é a clasificación, Ampefi aí sigue sin fallo. Ampefi, Pablo, Dos do Rei e Dani. Imos coa última desta partida. Non te perdes nada máis que madrileños. Sí. Madrileños, sei que tiña algún amigo no País Vasco, dos 5 anos que vivín ali en Bilbao, que algún sí que veraneaba en Viveiro. Tiña un amigo que decía, non, porque eu veraneo en Viveiro. Debe haber xente a mellor da cornisa cantábrica que tamén vai por aí. Último faro. E temos aquí unha imaxe moi pegada ao faro.
E as gaivotas aquí. Temos as gaivotas aquí ameazando, mirando para nós. Parece que está mirando para nós, Una mirada un pouco terrorífica. Aquí. A ver que sitio é este, que faro é este. Último sitio desta partida. A seguinte partida vai ser a que Elisa que engañe esta. Despois cambiaremos de mapa, xogaremos, como avancei aí no Twitter, xogamos o mapa tamén das cidades e imos darlle outra volta tamén ao mapa dos concellos, pero iso despois. Últimos segundos para adiviñar este faro, que está nun lugar tamén espectacular aí nun alto, unha vista moi ampla todo alrededor. Estábamos pois nas Illas Cíes, non? Nas Cíes, nas illas, a illa do Faro, no Faro de Cíes, este Faro de Cíes. Esta estrada que estuve aquí, que verdadeiramente tamén é espectacular. Eu estive nas Illas Cíes, pero a verdade é que o Faro nunca cheguei, non tive tantas gañas de esforzarme. Foi unha praia e sí que subín por aquí ao alto este do Príncipe, que tamén merece a pena facer unha foto. Finsen este camiño por aquí, e aquí tamén hai un sitio para facer fotos espectacular. A Illas Cíes, que dicir das Illas Cíes é probablemente o lugar máis espectacular de Galicia, se falamos de paisaxe marítima, sen dúbida, non? Vale, pois ese é o resultado da partida. Ampefi conseguiu o pleno, 25.000 puntos, acertou nas 5, marcou o sitio preciso. Dos do Rei segundo, aí por un poquinho de diferencia, Dos do Rei ao final adelantou a Pablo, Pablo terceiro, 16.200, Pablo 15.300 e Dani 9.600. Así que o que imos facer é anotamos as puntuacións, estou anotando aquí, despois comparto vos a clasificación. Teño que poñer engadir a Dos do Rei e a Dani. Dani e Dos do Rei, a puntuación Dani Conde, bueno, poñer como está posto aí. Yo que de legislación non hai. Pois había que podemos facer un jogueser de non que sei, de ministerios ou de algo así, ou, bueno, eso, de tribunais, de xulgados. Eso non estaba mal, a mellor facelo. Ben, son 20 puntos para Ampefi, que xa ten 120. Son 10 puntos para Dos do Rei, os primeiros 10 puntos para él. Son 5 para Pablo, que xa ten 55, e un punto tamén para Dani, que é o primeiro punto que suma tamén na liga. Moi ben. Vale. E agora Ampefi, que foi quen gañou esta partida, pois decide que mapas queres. Tedes aí un enlace para os mapas. Bueno, tedes todos os mapas, o enlace aí, no que veñen os mapas dos que se pode elixir. Nada, Dani. Dani pon así. Pero bueno. Estación de tren. Vale, imos, mira, pois non xogamos outro día. Mapa de estacións de tren. Así que imos elixir ese. Estacións de tren en Galiza. Vou aquí, onde me estou liando aquí a veces coas. Vale, aquí. Vale, terminamos partida. Temos o podio da clasificación. Vale. Ben, perfecto. E agora cambiamos o de faros de Galiza por estacións... Vas a se atopo así, que a veces é máis fácil. Estacións Galiza. Estacións galegas. A ver, vou mirar, porque non sei se o teño por estacións galegas, estacións de Galiza. A ver se miro rápido. Teño moitos. Non me quero pasar. Pontes, prazas, praias, viñedos... lugares, agora onde teño de estacións, aquí está, estacións galegas de ferrocarril, vale. E a configuración deixámola como está, 20 segundos, estaba todo ben. Imos darlle a invitar jugadores por se alguén máis quere engadir, pero os que estades dentro creo que xa seguides.
É certo, estou vos lendo agora aí, o que estás dicindo aí no chat. Estaba buscando o enlace. Fácil, digo, vou colgar de aí, polo mapa de estacións, fácil. De viñedos, sí, o de viñedos a mellor teño que engadirlle algúns lugares máis. Viñedos galegos tamén sería interesante. Dos do Rei, grazas por eso de moi bo mapa dos faros. E este a ver outras estacións a ver como... Claro, quizáis poder sorprender porque o mapa ten como 89 ubicacións, non? Diredes vos, hai tantas estacións en Galiza. Bueno, falamos de estacións tamén de tren, de cercanías, de vía estreita, vía ancha, sumando todos, aínda dan eses, creo que 89. Vale, estamos aí todos, creo que ninguén máis quere entrar. Se alguén quere entrar, pois sempre pode. Ben, podemos empezar, creo que está todo ben configurado, e imos dar a ver que estacións. Como decía aí por aí en PEFI, lógicamente en moitos casos, ou en case todos, vai haber un letreiro que indique o lugar. Despois consiste en saber ubicalo, non? Pasa que a veces os lugares, pois como este, pequenas estacións que hai dispersas polo territorio galego, toda a historia do ferrocarril, que tamén é moi interesante, non? Como foi a implantación das liñas férreas en Galiza. Eu que estou aquí en Vilagarcía, pois teñen o Museo do Ferrocarril, porque Vilagarcía foi o final do primeiro tren que houve en Galicia, que unía Cornes, Compostela, con Vilagarcía non, con Carril. En aquel tempo, Carril era un concello distinto a Vilagarcía. O sea, Carril pertence a Vilagarcía, pero cando chega o tren, pois Carril era un concello diferente. Vaise unir a Vilagarcía xa no século XX. Con moita polémica, por certo. Os dos de Carril ainda teñen esa cousa de ser un pouco distintos. E a ver onde está esta estación. Podémonos mover. Aquí hai un coche aparcado aquí. Algúnas casas alrededor. Quizá eso o compás pode axudar, pero quizás un pouco menos. Acaba o tempo. Rubián. Aquí en Vilagarcía hai Rubiáns. Pero este Rubián, aquí en Rubián, en estación de tren de Rubián, en Bóveda, que é o concello que está ao norte de Monforte. Está Monforte e está aquí Rubián. Así que estamos no concello de Bóveda. Aquí Pablo tirou para... Eso é Monforte, non? Pertence a Monforte ou... Bueno, a Bóveda debe ser, non? Porque Bóveda é outro concello. Pero este é zona de Monforte, sí. Monforte, Bóveda. Así que Pablo... aí aproveitou a cousa de Lugo, o mellor que coñece tamén esa zona, é a zona de Lugo que está casi pegada a Ourense, máis cerca de Ourense. Eu terei para Rubiá de Valdeorras, claro, porque tamén é Rubiá. Sí, sería interesante saber cantos Rubiáns hai. Aquí en Vilagarcía é famosa a recta de Rubiáns, que é a entrada por a estrada de Pontevedra, unha recta que está chea de concesionarios de coches, de gasolineiras e de todo. Levo o centro de Bóveda, vale, moi ben. Moi ben, entón, bueno, eso indica algo, non? Se llegas ao centro de Bóveda tamén axuda. Entón, grazas a iso tamén vas coñecendo a xeografía galega, non? É como os profes cando sustituímos. Eu sustituín durante 3 anos, indo por Galiza adiante, e claro, aprendes moito, non? Aprendes xeografía de Monforte tamén 2. Bueno, pois entón tamén, pero bueno, todo suma. Ben, seguinte estación galega. A ver onde estamos agora. A ver se estamos na mesma zona ou cambiamos. Bueno, na mesma zona parece que non debe ser. Esta estación casi, bueno, unha estación pequena, casi un apeadeiro, verdade? Casi non chega ao nivel de estación. Prefiro isto que vou ao meu ritmo, do sustituto nen para o peor inimigo, certo. Teño destino en Culleredo, estou esperando pola estación. Pois a mellor. Teño destino en Culleredo. Pois seguramente tamén eu fun tratando de meter todas as estacións no mapa. Deberían, se hai estación, espero que non me quedara ninguna fora do mapa que estiven facendo. Esta estación, cal será? Hai algún letrero por aí. Ya temos aquí un hórreo, pero transformado. Curioso. É da miña vila natal. Di aí Pablo. Vale, pois entón aí xogas con vantaxe esta vez,
Moi ben. Últimos segundos. Estación de... De onde? Estación de... Bueno, estamos aquí en Foz, alrededor de Foz, non? Un apeadeiro, chamase Marzán. E aí marcastes aí os dous, Pablo, e Ampefi tamén atopou aí o sitio. Marzán ou Marzán. Marzán, un pouco til, pero é Marzán. É o apeadeiro de Marzán. Estamos aquí na liña que vai pola Mariña. Foz. E dos do Rei tamén foi por esta zona, non? San Cosme, nesa ría. Arricarei o mapa 2 veces. E non che deu tempo, vaya. Quedou aí nos 80 segundos. Como foi a cousa? A ver, Pablo vai en cabeza, 9.700, dos do Rei 6.500, Ampefi 5.600. Non era estar hacia baixo no móvil. No móvil é complicado, a verdade é que no móvil ten mérito, Dani, no móvil, porque claro, a pantalla é máis pequena, para marcar no sitio é máis complicado, así que deberíamos dar máis puntos a quen xogue co móvil. É máis difícil. Bueno, está sendo a partida tamén aí interesante. Pablo vai en cabeza, pero que non se confíe. Rolda 3, terceiro sitio. Outra estación. Coa súa cafetería, con unha mesiña fora, cando ven o bo tempo. Bar estación, unha estación tamén, bueno, seguro que é coñecida por máis de un e máis de dous, esta estación mítica, diría eu. Bar Timón, a administración de loterías, e unhas casiñas aquí, nesta rúa. Canal Plus, ainda pon aquí o... Eu estou no PC con 300 pantallas, Pablo. Tes aí o teu chiringuito montado. Multipantalla. Pablo é o home multipantalla. Guillarei. Aí temos Guillarei. Isto xa é unha estación. O seu edificio. Co seu letreiro, seguramente xa ten bastantes anos estas letras. O novo de Adif. Guillarei, estación de Guillarei. É unha estación importante en Galiza. Foi unha estación importante porque é un pouco de enlace das liñas que vai, creo que Vigo, Portugal, non? Aquí Guillarei pertencerá a Tui. Isto será Tui, bueno, mirar, Tui... A que concello pertence isto? Sí, é Tui. É do concello de Tui. Guillarei aí o enlace de Vigo, non? Creo que enlaza aquí coa liña de Ourense. Fai aí un... Acórdame de facer alguna vez transbordo aquí por alguna cousa, non sei. Así que Guillarei soame moito por ese motivo, non? É Tui. Moi ben. Como foi aquí a rolda desta vez? Dos do Rei, Ampefi 5.000, Dani 4.300, Pablo 4.000. E na clasificación total, Pablo vai de primeiro, pero non con moita vantaxe, 13.800, dos do Rei segundo 11.500, Ampefi 10.600, Dani 4.900, casi 5.000. Ainda quedan 2 sitios. Está a cousa moi emocionante. Cuarta estación. Vale. Outra estación como as anteriores, nas que temos letreiro. Letreiro de estación. E un hotel detrás. Hai unha estación con hotel. Sempre moi útil o hotel cerca da estación. Por esta estación seguro que pasastes unha chea de veces. Moitas veces. Agora creo que esa non, porque agora penso que non sei se o cambio da vía, pois creo que non é por aí. Esta é moi difícil, non é, non? A verdade que difícil non é. Ahora, marcala mellor no mapa, porque aquí sí que houve un cambio das estacións, que tampouco está no centro, non está moi céntrica. Entón, vese... Sí, se non marcamos, próximo, íamos quedar seguros todos.
Claro, Padrón, pero esta estación de tren de Padrón, esta estación. Aí tamén está a casa, bueno, está cerca da casa do Museo de Rosario de Castro, aquí. Estación de Padrón. Aquí marcaste, bueno, chegastes vos por aí, marcou un poquinho máis en Padrón, Cesures. O que pasa que agora o tren, bueno, cambia despois, non? O tren pasa por aquí, o tren que vai por riba de Catoira, non? Por aquí agora falla esa ponte tan enorme que hai aí, verde, metálica, seguro que tedes ido por aí unha vez. Depois entra por aquí por Bamio, Vila García. Non está na rúa de estación, non? Debería estar, vaya fallo, non? Vaya engano, pero está, claro, aquí estás en Cesures. Estabas en Cesures, que son os veciños do outro lado do río e de outra provincia, non? Aquí temos o límite provincial entre Pontevedra e a Coruña. Nesta ponte cambiamos de provincia. Aquí a Coruña e aquí Pontevedra. Eu coñezo algo desta zona, unha zona de ambiente nocturno tamén, Cesures e Padrón. Bueno, como vai a cousa? Pablo sigue en cabeza, 18.800, Tos do Rei 16.500, Ampefi 15.600 e Dani 9.600, máis ou menos. Vimos coa última, decisiva, final. A ver. Última estación. Que estación é esta? Estación Letreiro. Cafetería por diante da estación. Fai aquí unha curva. A ver onde marcamos isto. Letreiro sí, pero atopala... Ampefi xa marcou. Así que mete presión. Ampefi mete presión con unha rápida que es para ver os demais que fan. Se les pode a presión ou non. Ainda tedes tempo de precisar a vosa gues. Teixeiro, pon aí. Moi ben, Farón, que tal? Como andamos? Aquí estamos xogando, entretidos, Hoxe estamos aquí animados xogando un mapa de estacións de ferrocarril galegas. Hai que saber marcar onde están estas estacións. Estación de Teixeiro. Está a cousa bastante igualada. E vai ser a definitiva. Teixeiro, bueno, é o Teixeiro da Coruña, non? Teixeiro tamén está o cárcere de Teixeiro debe andar por aquí cerca, non? Teixeiro, estación de Teixeiro, e aí a praza da estación que fai así como un triángulo, estabades vos, marcastes todos por aí, na estación de tren de Teixeiro. E aí estamos, nesa estación, non? O Lonxe de Betanzos, a Coruña, provincia da Coruña. Eu estive hai pouco na defunta estación de Ordes, xa non hai estación en Ordes, non? Pero queda edificio ou xa non queda nada, non quedan ni siquiera os restos. Vale, clasificación final. Pablo, 23.800 puntos, Ampefi 20.600, Dos do Rei 20.100, aí foi aí apretado o segundo e terceiro lugar, ao final Ampefi por diante, e Dani 14.600. Moi ben, imos anotar a puntuación da clasificación. Pablo suma 20 puntos, tiña 55 e agora ten 75. Que dicíamos Ampefi segundo, suma 10, vale? Vamos sumar 10 Ampefi, que xa ten 130. 5 para Dos do Rei, que ten 15 puntos. E Dani, un puntiño máis tamén, 2 puntos. Así vai a clasificación agora mesmo. Podo compartir, se queredes, a clasificación como vai acumulado da xornada anterior e desta. Ampefi 130, Pablo 75, Taco, que xogou outro día, 15, Dos do Rei 15 e Dani 2. Depois reviso de todas maneiras, porque a mellor há un erro que pode haber polo medio, e se me confundo reviso sempre todo. A ver, señora, non vi isto de Pablo. De importancia a primeira vez que non hai Ampefi, tes razón. Venciches a Ampefi, que é un grandísimo xogador de Jogueser, así que hai que recoñecer tamén a Pablo aí o mérito de derrotar a Ampefi nesta partida. E Ampefi marcha, así que despedímonos del, até outra, se sabes onde estamos e canto estamos. Cando queiras volver a Ampefi, menos Pablo, que a mellor Pablo prefire que non volvas durante unha temporada, pero bueno, desta vez venceu Pablo, e sumou eses 20 puntos. Moi ben.
Vale, cambiamos de compartir, volvemos a compartir a pestana de Yogues. Creo que soy cristiano, ¿no? Como a Messi, creo que soy cristiano, ten razón. Que ten máis mérito aí xogar e poder gañar. Ten razón, Pablo. Toda a razón do mundo. Vale, imos xogar a partida difícil. Así que a partida difícil suma máis puntos. E imos xogar a partida difícil refírome a non poder mover, non poder facer panorámica e non poder facer zoom. Imos xogar como outro día, creo que un mapa que se adapta ben para ese tipo de xogo é o mapa das 7 cidades galegas, é dicir, calquera ubicación dentro das 7 cidades galegas. Así que aquí podedes sumar dobre puntuación. Imos buscar o mapa. Como que é difícil, non? Isto que era. Moi boa, Dani. Ainda pode ser máis difícil. Bueno, e iso que non eliximos un mapa moi complicado. Pero esta pode complicarse un pouco a cousa. 7 cidades galegas, temos por aquí. Vale, cambio a configuración. Neste caso, o que sucede é que non te podes mover, é dicir, non te podes mover, avanzar polas rúas, non podes facer panorámica, co cal é unha imaxe fixa, e tampouco podes facer zoom, co cal é unha fotografía, realmente como se fose unha fotografía. Pero xa digo, pode ser en calquera lugar de calquera rúa das 7 cidades galegas. Así que tamén está circunscrito a zonas urbanas galegas. Pero bueno, pode sair unha rúa coñecida como pode sair un barrio menos coñecido. Vou dar a invitar, pois alguén quere xogar. O enlace outra vez. Un saúdo de Rei. Que aproveite. Grazas por vir. Vale, poñemos o enlace por se alguén quere entrar. Damoslle 5 segundiños para entrar, se quere. Só ten que poñer un nick e xa está. Eso sí, como dicía antes, o nick é sempre o mesmo para que os puntos sempre os sume a mesma conta, senón imaginademos como podía ser, de locura. Vale, ceidos do Rei, pero realmente creo que non está para xogar, así que non vai dar gueses. Empezamos. Partida. A ver que sae. Imaxes fixas das cidades galegas. Así que aquí sabedes que non hai forma de moverse, pero hai pistas. E vexo que hai algunhas pistas que non fai falta nin zoom, así que, bueno, aínda menos mal, aínda bo foi. Aínda bo foi. Hai que adivinar a foto fixa que temos diante. Que sitio este, en que lugar se fixo a imaxe, desde onde está tomada esta fotografía, esta imaxe urbana. En este caso, como é máis difícil, pois damos, en lugar de 20, 10, 5 e 1, damos o dobre. Eu creo que ata podría dar o nome da rúa. Sí, verdade? Nesta vez coincidiu ben que hai letreiro de rúa e o letreiro incluso está próximo, co cal é visible, porque se estivese un pouco lonxe, e como non se pode facer zoom, de feito, o letreiro da outra banda da rúa non se chega a ver. Esta foi doada, sí, verdade? Aquí o único é precisar ben o sitio. Porque unha rúa que ten, bueno, ten a súa longitude. E esta zona da rúa, a ver cal é. Ben, estábamos aquí na rúa Juan Flórez, que é un poquinho longa. De feito, fostes por aí buscando en Coruña, Juan Flórez. Juan Flórez, se non me equivoco, empeza na Praza de Pontevedra, non? Praza de Pontevedra e toda esta. Juan Flórez, toda por aquí. Aí está Juan Flórez, Juan Flórez, Juan Flórez. O que pasa é que a foto e máis estaba tomada aquí, nesta farmacia Reviejo que se aparece aí. Era o lugar. Así que non me o cartel ata que o diseche. Ata que dicen eu que había un cartel por aí, non? Vale, pero bueno, marcastes aí 4.857, 4.600, na Coruña. Non foi o sitio exacto, pero bueno, era na cidade da Coruña. Moi ben, sabedes como é o funcionamento. Agora imos coa ubicación número 2 desta partida. Penso que sí, penso que é de Ourense. Aquí somos dous de Ourense contra un de Lugo. E tamén anda por aí Farón.
que se non me equivoco é de Camposancos, non? Por aí, creo, se non me confundo eu. Pois iso te dá pistas un moderador este. Claro, eu por vía así interna voulle dando unhas pistiñas. Camposino é o xentilicio, vale, exactamente. Eu teña esa idea de que eres de Camposancos. Que estive hai pouco facendo tamén un mapa do río Miño, creo que tamén o comentei, e claro, puxen tamén ubicacións en Camposancos, desde o principio do río ata a desembocadura. Agora este sitio, onde é esta rúa, ves aí o fondo, si polo fondo, como non se pode ampliar, pero creo que sei onde é. De Ourense, bueno, primeiro outro de Ourense, eu tamén son de Ourense, así que somos dous ourensáns por aquí. Era Pontevedra indo a Praza de Abastos, creo que se vía ao fondo era a Praza de Abastos, non? Así que estamos aquí en Pontevedra. Lembrade que son ubicacións nas cidades, nas 7 cidades. San Cibrao das Viñas, cando saquemos o mapa dos polígonos vades flipar. Pois había que facer tamén de polígonos. Mira que ten razón, Dani, podíamos facer un mapa de polígonos porque mira que hai polígonos, non? Temos polígonos por todas partes. E de San Cibrao das Viñas, pois eu traballei aí no polígono de San Cibrao, cando traballei na región, era a Praza de Abastos o que se vio ao fondo, xa me parecía a mí, era o que se vio ao final, Praza de Abastos, é a zona bella de Pontevedra, a zona aí peatonal, a zona dos bares. Moi ben. A de polígonos. Se podíase facer. É que hai ideas. Se tedes máis ideas, de verdade, eu encantado de recibilas. Incluso onde que parecen así de absurdas como esta. Bueno, este sitio, un túnel, pero ollo, que hai cartel por aí, hai cartéis. Ollo cos cartéis que se vemos algo, pero, quen sabe, eses cartéis poden ser false friends. Eu vi un 986 e te leí onde cadrou, claro, tamén outra boa cousa que di por aí Pablo, os prefixos tamén son boas pistas. Acabo de pasar aí 10 minutos por aí, mira ti. Eso tamén é pista, Di Farón, que pasou aí por aquí hai 10 minutos, por este sitio exactamente. Hai xente que xoga profesionalmente case o xogueche que saben de memoria os prefixos dos estados dos Estados Unidos ou das provincias de non sei onde. Son capaces de, por eso, adiviñan. Pero, bueno, non sabemos o 981, o 986. E así tamén, a veces tamén vale. Para que cada vez hai menos teléfonos fixos, non? E de onde ves, entón? Claro, porque senón é unha pista un pouco a medias. Fui dar un paseo a un monumento moderno preto de aí, pero había moito frío. Ostras, non nos di moito, Farún dá pistas, pero facía frío e un monumento. Santiago, había letre de Ourense, cartel de Ourense, pero claro, pues ao final era un false friends eso, de cartel de Ourense non quería dicer nada. Estábamos en Santiago, na zona do Sar, pistas de pádel Fontes do Sar, mira por aquí, este túnel, pasa por arriba a vía do tren, Rúa das Fontes do Sar, é o que vai dar o pabillón do Sar, non? Por aquí, piscinas do Sar. Decía Cidade da Cultura. Bueno, tamén está por aquí a Cidade da Cultura, claro. Aquí está. Pois por aquí. Mira, multiusos Fontes do Sar. Cantas veces non iría Pablo o multiusos a ver o Breogán xogando aí? Pensei que era por aí. Era indo aí o pabillón do Obradoiro. Claro, viches Ourense, claro, que o cartel de Ourense, pois eso foi unha pista falsa. Unha pista falsa. E o túnel que dá o multiusos a Cidade da Cultura. Vale, une aí Santiago, zona de Santiago, por debaixo a Cidade da Cultura. Fun hoxe mesmo. Puches por aquí hoxe mesmo. E, sen embargo, mira, nesta rolda quedastes lonxe. Depois pouca puntuación. A ver se na seguinte vos desquitades, que é a penúltima desta partida. Bueno, vale. Eu non digo nada. Vou pechar a boca. Tivemos encontro da CIG ali. Tivestes un encontro que vin imaxes, non un macro encontro da CIGA, pero da CIGA a nivel xeral, non CIGA en sí, non sei, non da CIGA, claro.
Sí que vin algo por aí nas redes. Non encontro moi grande, de moita xente, claro. Moi ben. Sí, non sei en que conta mirei iso. Vin algo de eso, bueno, unha asamblea será, non? Será. E pasei andando por debaixo desa ponte. E joder. Sí. Bueno, o túnel tamén era un pouco un túnel farón porque o identificou, porque, bueno, se pasa máis veces, pero un túnel tampouco era moi, digamos, característico, non? Pero quen sabe, a mellor por algún detalle. Xa podemos facer tamén un mapa de túneles. Un mapa de túneles, esa sería o colmo do friquismo, non? Facer un mapa de túneles. Aquí hai algo podemos albiscar aí ao fondo no sitio no que estamos. Estábamos en Ourense. De feito, non sei ata se estarían ese cartéis, porque cartéis ali había, sobre todo porque é un dos poucos sitios onde se poden pegar cartéis en Compostela, claro. Pois isto era Ourense, o que se ve aí era a Ponte do Milenio, que está aquí, e víase aí ao fondo, Ponte do Milenio. Estamos en Ourense, no lado do río, o que sería o barrio da Ponte, deste lado. E aquí Dani, pois, supoño que Dani, bueno, eso, Dani, xa estamos tocando con Ourense. Pero isto era visible, non? Era unha ponte, creo que do Milenio, pois, bueno, é bastante fácil de identificar, víase aí unha parte, non? Así que, nada, de facheche por uns metriños, sí, porque, mira, os 5.000 puntos, pois nada, esos 11 puntiños para conseguir o 5K, por nada. Esta pequena diferencia xa impide levar os 5.000 puntos, pero de todas maneiras, bueno, así son moitos. A Ponte dos Tirantes, claro, a pesar de que era a Ponte dos Tirantes, de Pontevedra, claro. Foi a Pontevedra, Pablo, sí. A Ponte dos Tirantes. Bueno, ten certo parecido, é verdade, ten certo parecido. Ten sentido tamén. Vale, como vai a clasificación total? Bueno, Dani vai bastante en cabeza esta partida, 14.800, Pablo 7.800, vocal, xa vai gañar Dani, porque como o máximo que se pode conseguir son 5.000, pois é inalcanzable. Así que a partida vai ser para Dani. Pero ainda así, imos ver cal é o seguinte lugar. Pero esta, sí, ahora sí que chegamos a unha que, en fin... Pero as casas, non sei que pensades, esas casas que hai ao fondo... Esas casas aí ao fondo, pista. A verdade, ao final, as cidades galegas teñen o seu toque particular, característico. A parede de ladrillos pode ser calquera provincia, calquera cidade, esta parede de ladrillo así de edificio sen rematar, pero do fondo, a cidade da cultura, seguro que hai farón. Vamos poñer aquí, isto de Vamos Ourense, que darlle aquí o de antes, quedou aí atrás e pasouseme. Non o vin antes, E que zona é esa tamén? Porque eu de Lugo realmente coñezo pouquiño. Non vou dicir a palabra, pero fun a Lugo 2 veces a facer unhas sin dicir a palabra. Tocou ir a Lugo. Tiraches os chos, sí, xa, para que gastar ahora xa un pouco, non? A enerxía. Falta máis Andros para ir ao coche. Sí, para que fose máis propio. Lugo, a ver que parte de Lugo que nos fala aquí Pablo. Lugo, esta parte de aquí, Rúa Betanzos, bueno, Ronda da Muralla queda aquí un pouco próxima, como se chama isto? Isto que é a Piringalla ou por aí, non? Piringalla creo que é máis ao norte, por aquí. Avenida da Coruña, esta zona de aquí, do norte, noroeste da cidade, fora do que é a zona da muralla. Iso que se ve ao fondo en centro de menores. Mire, pois, temos algún coñecido que seguro tamén ten controlado ese lugar. O que se ve ao fondo claro, estamos mirando aquí a Rúa do Freixo, e o que se ve ao fondo debe ser... Bueno, aquí están as casas baratas, non? Son estas, claro, vense, non? Sí, debe ser estes bloques que hai por aquí. Vense aquí os bloques dos edificios, non? Moi ben, vale, pois xa digo, Lugo, para algúns máis complicado de identificar. Bueno, ao final, Dani 14.800, Pablo 12.600. Gañou Dani, imos poñer a puntuación
a puntuación desta partida, que puntúa dobre, así que Dani, 40 máis 2, 42, e Pablo, son 20 puntos, porque o dobre de 10, 20 puntos, ten 95. 95 puntos. Estamos aquí, hemos... Sabe aquí, mirar un segundinho que ordeno isto, se son capaz de facelo, non son aquí un inútil co columna C, o Z, o Z, Vale, aquí estamos, compartimos como vai a cousa. Primeira victoria, Dani, exactamente. Parabéns para Dani. Vamos darlle aquí un parabéns tamén para él. Parabéns para Dani, parabéns tamén con certo retraso a Pablo. Vamos darlle os seus tamén. E a clasificación agora mesmo pois é Sampefi 130, Pablo 95, Dani 42, e Taco e Dos do Rei 15. 15 puntiños teñen Taco e Dos do Rei. Te estaba falando aí, Pablo, non? Son antigas casas de algo, non sei se eran militares ou algo así. As casas esas que fixeron eses bloques. ¿No? Sí, todas as cidades galegas teñen esa zona, non? Seguramente da mesma época, non? Cando se fixeron esas casas. ¿No? Vale, imos xogar o mapa que decíamos, o mapa dos concellos. O mapa das casas dos concellos galegos. Que ainda xogamos outro día. Pareceme que tamén un mapa novo que non está moi xogado. Imos xogar a ese. Se nos dá tempo, xogamos a unha partida máis, pero eu calculo que unha ou dúas máis teremos tempo, como moito. Vale, moi ben, cambiamos de mapa e imos mapa das casas dos concellos. Xa xogamos outro día, casas dos concellos galegos. Casas dos concellos, como que non aparece por concellos. Casas dos concellos. Pois busco por aquí, porque ten que ser así. Casas dos concellos. Vale, pois non aparece así, vale. Pois a ver, a buscalo así. A veces o VS non sei se ou son eu moi torpe ou aparecen... Estou buscando como un nome que non é, pero outro día xogamos e busquei no así. Así tamén vedes todos os que teño. A ver, onde está? Xa teño moitos. Algúns están medio feitos. Mira, ese de Entroido é o que quizáis podemos xogar o próximo día. Os xoves que ven. Os xoves que ven podemos xogar a ese. O do Entroido, lugares típicos do Entroido. Aquí está, casas do Concello. Claro, casas do Concello. Eu busquei casas dos Concellos. E xa por eso xa non aparecía. Xa non aparecía. Configuración, volvemos ao de antes. Agora podemos facer como antes, movernos e todo iso. Vale, invitamos xogadores. E como dicía tamén nas normas, é dicir, aquí non ten que registrarse e tampouco, é dicir, poden marchar, entrar, sair, estou completamente aberto. As portas están abertas para entrar, para sair, faltaría máis, non hai ninguna obriga de nada. Compartir esta pestaña, non estaba compartindo esta, vale, agora sí. Casas do Concello de Galiza. Casas do Concello de Galiza, de acordo? Entón, aparecen as casas, podémonos mover, temos esos 80 segundos, casas dos concellos. Están prácticamente os 313 concellos, houve 3 ou 4 que foi imposible porque non había imaxe, así que, pero o resto están todos. Imos ver se acertades aí os concellos. Casa do Concello, pero nos de cal. Así que 80 segundos para moverse por aquí e tratar de adiviñar que concello é. Bueno, se xa sabedes bandeiras, eso sería de hackers, máquinas, non? Por as bandeiras dos concellos ou os escudos de todos os concellos galegos. Non creo que ninguén teña tanto dominio, pero bueno, quen sabe.
Dani marcou aí, quedan 10 segundos. Pablo tamén. Estes buscando pistas, ata o momento final. A ver quen queda máis cerca desta casa. Isto é un duelo aí entre os dous. Mira que os dous aí, un ao lado do outro. Concello de Toén, así que Concello de Toén. Bueno, o Ourense, provincia de Ourense, non moi lonxe da cidade de Ourense. Había carteliño na furgo, sí. Non había cartel no letreiro na casa, pero sí que había por aí alguna pista. E ben. Outra vez Ourense. Outra vez os dous, claro, os dous 5.000, así que está desempatados. Había un cartel que tamén que poña Concello de Toén. Moi ben. Bueno, pois eso, cada un coa súa pista, pero chegastes ao sitio. Está desigualados, 5K os dous. Aquí hai letreiro. En minúscula, curioso, non? Aquí poñen o letreiro en minúscula, un pouco unha moda. Cando é a ronda de Ourense? A ver este concello. Que digo, aí aparece o nome, o topónimo do lugar, pero en minúscula. Non sei se é o único que aparece así, Agora, onde está? Volvíme un pouco tolo buscando a veces concello no rural, porque como non hai un núcleo a veces moi claro de poboación en algúns casos, bueno, hai moitos concellos en Galicia a veces que pensamos sempre nos mesmos. Hai nos ben feiños, e tamén me valeu para revisar a arquitectura dos concellos, a diversidade que hai. Hai algunhas maravillas, pero hai outros que, vamos, que para poñer, pero de exemplo. Hai algúns que son terribles, E tamén me chama a atención que en sitios pequenos a veces hai edificios moi grandes, e en sitios máis grandes hai edificios máis pequenos, non vai en proporción sempre o tamaño do concello ou a poboación. Hai algúns municipios moi pequeniños que teñen uns edificios grandes, amplos, que se ve que deben ser así. O dorsal ten bar incorporados, pois teño que revisar ese. Lousame, estamos aí en Lousame. Lousame, claro, o concello de Lousame, pero o que lle pasa aquí? O concello de Lousame está neste núcleo. Entón, está aquí, Juzgado de Paz, concello de Lousame, concello, Casa da Cultura. Claro, Lousame ao final tamén, como non se ve o territorio, postes a Lousame o que era Lousame, entón, Café Bar Lousame, pensastes que diría que será así. Lógico, pois eso, por eso tamén me viña un poquinho todo. Porque a veces, claro, podes buscarlo co Google, pero non sempre aparecen todos, a veces non aparecía. Aquí está o Museo das Minas de San Fins, Lousame. E aquí, as minas, mina de Wolframio. Tamén se podía facer un de minas. Buscaches o concello para nada. Aparte, claro, Noia, Lousame, se eu teño idea isto que está aquí entre medias, non? No monte, digamos. Así que como vai a cousa? Pois mira que diferenza hai. Dani vai 18 puntos por diante. Só 18 puntos. A casa do Concello de Tomiño non está no núcleo de Tomiño, senón no Seixo. Claro, exactamente. Están, sí, no Seixo, na praza esta de Tomiño, digamos, non? Ou non? Teño estado en Tomiño, traballei aí unha temporada nun colexo de Tomiño. Sí, hai a praza aí no centro do núcleo. Hai unha cafetería, algún hotel. Claro, líase porque vas buscando Tomiño. Non temos letreiro do concello, pero hai cartel aquí dunha actividade deportiva, co cal. Vale, sí, bueno, mira, sí. Aquí hai boas pistas aquí, Eu aparquei creo que un día por aquí, así que sei do parking este. A ver onde está este concello. Onde está esta casa do concello? Co seu reloxo. Aí eu tengo o reloxo, as bandeiras. Ten aquí un monumento que non sei de quen é esa persoa que está aí. E temos a gasolinera aquí diante. Están agora mesmo Pablo e Dani buscando desesperadamente este sitio. Seis segundos, 5, 4, 3, aí no límite.
arriscando moitísimo aí. Ribadumia, ves? Ribadumia, pero era Barrantes. Este é outro caso tamén. Ribadumia, o que é o núcleo así, digamos, máis denso, Fuches Auditorio. Era Barrantes, por eso aparecía diante que poña gasolinera Barrantes. Entón, de feito, a xente aquí, moita xente fala de Barrantes, por o viño de Barrantes tamén, a festa de Barrantes, viven en Barrantes. A veces sustitúe Barrantes case o nome de Ribadumia, que é o concello, non? É da miña zona, porque eu vivo por aquí, traballo por aquí, así que quédame cerquiña. En Barrantes está a casa do concello. Aquí hai o campo de fútbol de Barrantes. Bueno, hai 2 campos de fútbol que hai 2 equipos. Isto é como en Ourense tamén. O viño de Barrantes, unha vez máis, o viño de Barrantes pode fastidiar o fígado e tamén pode fastidiar a partida, non? É así. Viño de Barrantes. Como vai a cousa agora? Bueno, Pablo adiantou agora e vai por diante, por culpa de Barrantes, Creo que Barrantes vai ser o culpable deste sorpaso. Gustoume eso do viño de Barrantes, jodéndome de novo outra vez. Penúltimo sitio. Penúltimo lugar. Bueno, aquí temos un edificio, Casa do Concello, casa consistorial, que ten pinta de ser unha casa así antiga, mellor un concello, xa de cando se fixeron os concellos finais do 19, os concellos a partir da Constitución. Hai moitos que son desa época. Este sí que sei cal é. Bueno, además mira, que ten estas árbores aquí, esta terraciña aquí, podemos movernos por aquí, cafetería, bueno, temos unha vila algo xeitosa xa. As palmeiras esta non sei se seguirá existindo, porque palmeiras xa quedan pouquiñas. Chama a atención esa casa, non? A casa esta. A galería esa moi bonita por aí. Aí sí que fixeron ordenación do tráfico. Bueno, aquí sí. É un pouco aí complicado, Bueno, por aquí, claro, esta dirección única, por aí, pero despois o pongo aquí o sinal. Ordenado aquí o tráfico. Pero bueno, temos aquí o concello, temos aquí unha zona que parece como que empeza aquí o peatonal, non? Bueno. Estábamos en Gondomar, isto é o concello de Gondomar. Gondomar. Plaza Ángel Urzaiz, concello de Gondomar. Pois eu tampouco tiña consciencia de que había así un núcleo en Gondomar como ese, a verdade, se me dis, non, nin idea, Bueno, está moi bon o que dicíamos antes de Tomiño. Acórdome de traballar aquí en Tomiño e coller o coche por aquí, pasar Gondomar e vir a Vila García a través de Gondomar. Enganchar despois aquí coa autovía. De feito, está ten circunvalación. Pois sí, Gondomar, esta parte de aquí, sur de Vigo, Nigrán, non? Nigrán, Gondomar. E isto xa é Tomiño, non sei se por o medio hai algún concello máis. Creo que non. Tomiño, Rosal, debe ser, non? Tomiño, Rosal, Olla aquí. Moi ben, seguimos coa última. Ahora Dani vai un poquinho máis en vantaxe xa, 19.200, Pablo 17.400. Non, limitan, sí. Limitan Tomiño e Gondomar. Moi ben, é a túa zona, máis ou menos, Farón, non? O Valmiñor, por aí. Boa tarde, Repolete, que tal? Boa tarde, profesor. Chego tarde a ver se para a vindeira semana me podo pasar por todo o directo. Cando ti queira se poda, Repolete. Que a veces non é fácil. Coincidir os horarios, non? É complicado. Pero, bueno, benvido, grazas por vir. De todas maneiras, en que só sexa para saudar, xa tamén se agradece. Cando poidades vir. Casa do Concello. Coas letriñas estas que agora hai en moitísimos concellos. Que teñen esta tipografía. E isto, mira, canta pedra de por aquí. Pero, onde estamos? Escudo, por aí. Bandeira. Bueno, bandeira galega e bandeira do Concello, pois non se ve aí ben. Esta vai ser un pouco máis difícil. Tipografía de Rubén Prol, sí? Que cando estive buscando os concellos hai moitísimos que teñen estas letras, que deben ser letras de hai pouco, non? Son letras que están postas por enriba de outras, non?
Pero hai moitísimas casos do Concello hoxe en día que teñen esa tipografía, que non é a de Castelao, ainda que parece, bueno, imita un pouquiño, non? É un pouco unha versión así moderna da de Castelao. Onde era isto? Era en Agolada. Mira, que esta era difícil, era de Concello de Agolada. Estamos prácticamente no centro de Galicia, no centro casi xeográfico, non? Agolada, la liña chantada, Agolada, medio e medio, fomos ao medio. Refrén, bueno, eso apareceu aí o enlace. rubenprol.gal. Pois depois podemos ter unha olhada. Había unha furgoneta que poñía o Concello, sí. Entón, por eso achegaste aí un pouco máis. Bueno, pois Pablo, ao final, gracias a ese último xiro, porque Dani foi buscando en Pontevedra, máis cara a Pontevedra, Campo Lameiro, por aí. Ao final, Pablo, pois quedou aí diante. Entón, Pablo, Gigi para Pablo. Dani non viu a pista esa da furgoneta. Eu só sabía que a Agolada estaba cerca de Lalín. Sí, está na zona, Vilagar de Cruces, Lalín, Agolada. Eso non ten todas as tipografías aí, non as ten todas esa web. Bueno, pois aquí botaré unha ollada, porque a verdade non teña idea. Non sei se, creo que me soa de verlo en Twitter, que diso o nome. Creo que sí, pero botaré unha ollada. Vale, puntuación. 20 puntos para Pablo. Quedou primeiro, 115, e 10 puntos para Dani, que leva 52 puntos. Paso por ali de Ourense a Culleredo, pero non paso diante do Concello. Pasa por aí, pero claro, diante do Concello mesmo non. Vale, a veces incluso pasando polo Concello, eu aínda hoxe estaba vendo unha foto de Vilagarcía Antiga, e paso por aí un montón de veces, non me din conta do sitio que era. A veces por onde máis pasamos, moitas veces, é onde menos nos aclaramos. Curioso. Vale, podemos xogar outra esta e acabamos. Repetimos dos concellos para non andar cambiando moito, andar buscando os novos mapas e terminamos que xa son as 9:15 con isto, que así chegamos 9:30 e concluímos, se vos parece. Así que, última partida da xornada 2 e imos insistir aquí no dos concellos. Malo será que se repitan. Habendo tantos, malo será que non que apareza outro igual, esperemos que non. E se aparece outro igual, pois memoria. Dani está picado. A vendetta, non? Queremos aí a revancha. Pois imos darlle. Aquí. Terminar partida. Aí temos Pablo. Vale, continuamos. E así non temos que cambiar nada. E damos xa directamente a iniciar partida. Última partida de hoxe. A ver, estes puntiños para quen van, os 20 e os 10 puntos de hoxe. Desta última, de onde hoxe, senón da última partida. Temos aquí edificio, outra vez temos esas letras, aí, o que decía, Casa do Concello coa mesma tipografía. Temos isto de Correos, que tamén en moitos concellos coincide, bueno, teñen o mesmo edificio tamén para Correos. E alrededor aquí hai un estacionamento. Aquí hai letreiro, Rúa Sánchez Anido. Parque infantil, bueno, a ver, edificios máis novos, un pouco aí o perfil de vila galega, brutalismo, o edificio, non? Xa estamos tan afeitos que casi nin nos decatamos a veces diso, non? Do que é Galicia, non? De como é o país noso, de que fixemos con el, máis ben, non de como é, senón que fixemos nós con el. Moi galego todo isto, verdade? Demasiado galego, isto. Hai máis metros cadrados de uralita desta que de casas. As vilas, o das cidades está mal, pero das vilas é terrible. Estábamos en... Mira, Curtis. Pensé que era en Teixeiro. Curtis. Concello de Curtis. Hai Cuntis e hai Curtis. Estábamos aquí en Curtis. Pero mira, Curtis, claro, diría calquera que iría aquí, en cambio a casa do Concello está aquí. Concello de Curtis. Non parece que se vio como carallo. Parece ver o Concello de Coirós. Claro, que tamén hai. Bueno, quedaches máis cerca.
Dani marchou aquí a Bueu, Marín, cara ao Morrazo, podía ser. Difícil esta, verdade? Aquí hai concellos... Primeiro saber que existe o concello, e despois situalo. Cuntis como medida de estar unha cousa moi lonxe. Non sei que lle parece os de Cuntis. Eu paso por Cuntis moitas veces. Por Curtis, poucas veces. Ainda que tamén se pasa para ir desde Santiago a enganchar coa A6. Era a nacional pola que ibas sempre, Curtis. Unha zona perigosa sempre. Recordo de moito camión, de tráfico... un pouco complicado. Pablo moito máis cerca, así que xa collendo vantaxe Pablo nesta última partida. Vale, aquí temos unha casa do concello, bueno, é que isto é espectacular, isto xa é demasiado. Isto sí que é unha casa do concello, non? Porque realmente é máis que unha casa do concello. E a praza, unha das prazas máis bonitas de Galicia, pues, probablemente. Non das máis coñecidas, pero das máis bonitas, sí. Non sei se haberá moitas que se poidan poñer en igualdade con esta. Cando marcábamos un balón no fútbol dicíamos a Cuntis. Bueno, que do Grove a Cuntis ainda hai unha tirada, claro. Ten sentido, non? Mandar a Cuntis. Eu a veces digo en plan de broma, non? Cando estamos en Vilanova, bueno, a veces casi te escoitan en Cambados. Pero bueno, está cerca, así que utilizo Cambados, como dice, bueno, espera, que estamos aquí non en Cambados, pero non é tan exagerado como decir Cuntis. Casa do Concello, Policía Local. E temos tamén aquí estas grabacións e grafías aquí na casa do Concello. Aí temos o santo. Soche, pero non che sai o nome. Pois agora cando a vexas seguramente vas dicir, era aquí. Era aí, era Celanova. Estábamos en Celanova, un mosteiro de San Rosendo, San Salvador realmente, pero bueno, San Rosendo foi o que fundou aquí o mosteiro, que é espectacular este mosteiro. Nunha serie de Netflix. Nunha serie de Netflix aparece este, pois sí, non sabía. Cuidado que non vayan a darlle algo a algún concelleiro se poñan algún árbol na praza, si non vaya a ser que lle dea un chungo, non? Eso, bueno, que imos dicir os de Ourense, non? De alcalde, poñendo... Esa estamos en Celanova porque calla por un concello de Ramallosa. Sí. Bueno, outra pista non falsa. Mandouche a Nigrán. Era esta praza e o mosteiro que está aquí. E no mesmo edificio do mosteiro, pois aquí pegado está o concello. Pola festa da Ramallosa de Celanova. Tamén hai festa da Ramallosa. Isto non pode ser. Isto é denunciable. Isto é denunciable completamente. Antes Ourense era Santiago, ahora por Ramallosa estamos en Celanova. Galicia hai que ordenala un poquinho. Fai falta un novo goberno. Un novo goberno que poña un pouco de xeito nestas cousas. Que cada cousa ten que estar no seu sitio. Non pode ser que haxe estes cambios, estes bandazos. Un pouco de claridade. Apropiación nominal, claro. Ramallosa aquí, pero que é isto? Ramallosa, todo o mundo pensa en Ramallosa, pensa en Nigrán, claro. O de América, por aí. Vou te presentar os recursos da FAC. Imos coa terceira. Veña. Dani vai en cabeza. Eso le que deja de Netflix hai un colexio. Se hai un colexio está en Metade Celanova. Pois non sabía, que colete. A verdade é que non sabía. Non teña nin idea. Vai ser todo Malmiñor. Bueno, aquí temos el nome tamén, ollo. Casa do Concello. Nome e letreiros. Letreiro, mira, CPI. Centro Público Integrado, Colexio Público Integrado, Camiño de Santiago. Enlace coa A54. Avenida de Lugo, Café Bar o Pedrouzo, Remanso, aí vamos, unha furgoneta que xira para a dereita por aquí, colléndose desvío. Que máis temos por aquí? Farmacia, mira que casiña chula para a farmacia, que cousa bonita. Que maravilla cando hai así os edificios destes aí, tamén encántame. E estas casas tamén me gustan. Así tiñan que ser. O por menos a parte tradicional. Depois que as outras zonas que, lógicamente, non ten que haber casas máis grandes, pero estas conservadas estaría ben. 13 segundos, 12, 11. Falta aí a guest de Dani. Sí, o CPI mega super coñecidos,
esa vitamina en pensión. Bueno, estamos aí en Camiño de Santiago. Bueno, chamase o Pedrouzo, non? Pedrouzo, por iso parece algo de Pedrouzo, Bar Pedrouzo. Estamos aquí, Concello de Opino é aquí. Claro, Concello de Opino pasa un pouco parecido que pasaba antes, non? Como pongo Opino por aquí, pois a veces o Concello, a Casa do Concello non coincide co nome que é. Así que neste caso, Pablo 5K e Dani tamén 4.300, un poquinho máis longe. Dani vai en cabeza, quedan dúas segueses, Dani vai en cabeza 9.400, Pablo 8.200. Dame unha máis de Ourense, sacamos carta, non? Carta Ourense, sacamos a carta da Ourensanía, non? Fai falta agora o comodín, tiñamos que ter comodíns de saco comodín de que era unha de Ourense e outro saco comodín que era unha de Lugo. Pero isto é aleatorio. Así como é aleatorio, pois seguramente sairá nin Lugo nin Ourense. Como sai Ourense vai ser contencioso. Elevamos aí o nivel da... Pois non sei, a verdade é que non sei, pero esta casa así, non, mira, é unha cousa curiosa. Non parece unha casa, parece unha peza como de Lego. A carallo, por iso non o entendí, porque o que pasa polo Camiño de Santiago é moito máis pequeno que Pedrouzo. O que pasa polo Camiño de Santiago é moito máis pequeno que Pedrouzo. Xa non Celta, opinión GL, porque imos concluir esta partida, é a última. Sinto moito. A ver se para a próxima se podes vir. Pero nesta xa non. Nesta toca adiviñalo sen xogar. Tamén está aquí Farón tamén sin xogar, aquí opinando. De espectador, de opinador, de comentarista. Aquí, a pesar do elevador, houve algo de conservación. Si, a pesar, é verdade, claro, ten un elevador aquí, non? Adosado aí dun lado, que tamén é curioso, teñen aquí pista tamén desta exposición. Que ben integrado o ascensor. Que ben integrado está, non? Que maravilla, que exemplo de integración. Pero o edificio non vos parece que non é un edificio, parece o Portugal dos pequenitos aí de Coimbra. Parece así unha cousa, non? Bueno, Lugo, entón, que facemos? O que presentaba o contencioso administrativo, Castro de Rei. É o concello de Castro de Rei, así que incluso cerca de Lugo. Narración Madaleva, comentarios Farón. Bueno, un día tiñamos que facelo, isto, non falar eu só, que xa me aburro de falar eu só, entrar alguén, ou entrar todos e xogar falándonos, que iso sería moitísimo máis divertido. Pero bueno, eu sei que a veces animarse a iso, mandamos un enlace, se un día queredes, facemos así, moito máis ameno para todos, e tamén para min. Entrar e comentar mentras xogamos, que ten máis gracia incluso que andar escribindo aí, e podese facer perfectamente. Se un día queredes facelo, facémolo eu, pois fenomenal. Un día organizamos así, xogo, pero nun monólogo de malla levo. Eu solto tacos, aviso. Bueno, mentre non boten abaixo os Twitch por censura, pois todo vai ben. Creo que o Twitch non entende moito o noso idioma, pareceme. Castro de Rei era, claro, Castro de Rei tiramos para Lugo, entón, pois eso, vantaxe. A Dani isto persudicoulle, pero profundamente. Así que, na última que queda, a vantaxe de Pablo é importante, entón, bueno, pero ainda pode pasar algo. Ainda pode haber aquí sorpresa. Pode haber sorpresa na última. Rolda final de concellos. Vale, ben. Pistas. Non gañaches xa porque creo que sacas, non sei, virei así por arriba, sacas 2.000 puntos, non? Tens que sacar 5.000, claro. A ver, matemáticamente 5.000 puntos. Pensas que era a última, non, ainda queda unha. Queda unha pregunta aí na parte de atrás do folio. Imagina que tú non recoñeces o galego, pero palabras como bonas, xa lle valería. Escoitaches hoxe, mañá e sempre. Non. Benvido, Pablo, señor Pablo. Hoxe, mañá e sempre. Non sei que nos quere decir. Eu a esta hora xa non pillo aí a Pablo Verdeal, outro ourensán. Estamos aquí ourensán, xa o grupo ourensán vai vencendo. Temos a Dani, a Pablo e a mí mesmo. O grupo de Ourense. O único xornalista que incomoda un pouco a Benítez. Sí, exactamente. Que fai preguntas aí que poden incomodar. Que xa van sendo horas de que se incomode un pouquiño porque hai motivos para que se incomode. É unha canción.
Pois non me soa, verdad, Pablo, non me soa a canción. Hoxe, mañá e sempre. Pensei que ias preguntar por a Oliveira dos 100 anos, pero esa xa está moi vista. Aí temos a Benítez. Campo Lameiro. Bueno, aí, claro, aí foi moi igualado. O cal a vantaxe que había, pois mantívose, máis ou menos a mesma. Estamos en Campo Lameiro, isto é entre Pontevedra e esta zona. Unha zona de montaña, de curvas. Acórdome de ir aquí a ver un partido da Unión Deportiva de Ourense, aquí no campo da Chanciña. E para ir por aquí, coidadiño, coidadiño coa esta estrada, esta estradiña por aquí, terrible. Poña o nome do Concello Graduado. Sí, a mellor non moi coñecido Campo Lameiro, pero bueno, había tempo para atopalo, non? O mellor complexo de petroglifos. De feito, nós imos ir, mira, xa que fala aí Celta Opinión, imos ir a nosa escola e ao final de curso temos reservado ir a Campo Lameiro a ver os petroglifos e algunha actividade máis. Desde aquí, desde Vilanova de Arousa, cerquiña. Pero xa digo, cerquiña, eu dixen, cando se decidiu, ollo coa estrada, porque a estrada é cerca, pero esta estrada é complicada. Espero que os rapaces cheguen todos vivos e non se mareen, que o ano pasado acabaron varios mareados. Fomos a Lalín, e o autobús, en fin, tamén os conductores de autobús, que me perdoen, pero a veces mandan, parece que para as escolas, os máis hábiles e os máis sensibles. Dani, partidaza, divertidísimo. O próximo día póñome no ordenador, que no móvil a veces complicas. Pois moitas grazas, Dani. Encantado de recibirte por aquí, encantado de que viñeras e que o pasaras así de ben. É verdade o que dis, co móvil é complicado, co ordenador é máis fácil porque tes unha pantalla máis grande, máis fácil xogar. Así que o esforzo de Dani foi dobre. E grazas por esas palabras que tamén animan a seguir facendo isto. Que máis vai por aquí? A ver, imos acabando co que dice. Está facendo Ibai un torneo de Yogueser, que haches escola, amigo. Tamén está facendo Yogueser. Bueno, o que non faga Ibai, creo que fai de todo, verdad? Ibai toca todos os pavos. O Yogueser tamén. Bueno, parabéns. Outro día espisteime, pero estaría máis atento. Bueno, sabes, agora xa sabes un pouco cando imos estar e cando non imos estar. A próxima xornada, por se queres anotarlo, farémola os xoves que ven, xusto dentro dunha semana. Faremos xornada o día 8 de febreiro. O Verres 9, non sei, xa veremos se é posible, xa teño que mirar ben se podo. Pero o xoves, día 8, estamos aquí outra vez, nestas 8 de 8 a 9:30, xogando. Nada, mañá non podo porque mañá marcho, collo o coche precisamente, tiro para Ourense, precisamente hasta ahora. Así que por eso digo, os Verres a veces podo e a veces non podo, dependendo tamén das viaxes. Mañá fago Yogueser, pero Yogueser analóxico, polas estradas galegas, de Vila García a Ourense, así que non hai. Pero bueno, imos sumar os puntos, que non sumamos os puntos. Pablo 20 e Dani 10, que non se me esquezan os puntos. Antes de rematar, hai que piñar aquí os 20 de Pablo e os 10 de Dani. Vale, 135, Pablo vai en cabeza xa, e Dani 62, actualizamos, que sabe que actualizar a clasificación. Imos a actualizar a clasificación, columna por aquí, vale. Vale, compartimos agora esta pestana. Así esta clasificación, agora rematadas as dúas primeiras xornadas, non? Pablo en cabeza, 135, Ampefi 130, Dani 62, Taco 15, Dos do Rei 15. 15 puntos. Esa clasificación como queda agora despois de dúas xornadas. Mañá toca Ourensanía, exactamente, Ourensanía, pero en vivo. Mañá toca ir a Ourense, camiar por Ourense. Mañá é o fin de semana. Volve Ampefi, xa me pasaron. Bueno, pasaronche por 5 puntiños. Así que, se queres recuperar o teu posto, tes que volver. Acabou o torneo, dis. Bueno, acaba hoxe, non? Bueno, damos por finalizado o torneo. Foron dúas jornadas moi completas, moi interesantes. Ainda quedan moitas. Estaba eu calculando a cantas xornadas pode haber en total. Non sei a cantas chegaremos, pero facendo xoves verres, de aquí a xuño, non todos, pois non sei se serán, pois a mellor 25, por aí, a mellor non sei se 25, 30, quen sabe. Dependendo tamén de se hai outras obrigas. Se podemos, pois facemos as máximas posibles. E, bueno, nada máis.
Parabéns a todas, un placer para min que viñera tanta xente hoxe, máis xente, que a xente que se anime, se coñecedes outra xente que queira xogar, pois animade, vedes que é algo entretido, algo divertido, estamos entre colegas, e creo que merece a pena. E eu estou tratando de facer o mellor posible para que estea clariño todo e poder organizar ben e que non haxa ningún fallo. Que día vas facer? Pregunta por aquí Repolete. E vou facer xoves e venres de 8 a 9:30, pero non todos os xoves ou venres iremos vendo os que podemos, pero sempre vai ser nesta franxa horaria e nestes días. Xoves, venres, de 8 a 9:30. E a próxima xornada, mañá non hai, a próxima xornada, como digo, será o próximo xoves, que é día 8. Así que o próximo día, tedes aí anotade na vosa axenda, día 8 de febreiro, 8 da tarde, 8 ás 8. Mira que fácil é. 8 ás 8, xogaremos mapas. Probablemente meteremos o mapa de Entroido galego, lugares onde é típico Entroido. Así que ese será pola temática, porque esa vai ser a véspera de Entroido, creo que encaixa aí perfectamente co Entroido, que xa está a piques de chegar. E iso, nada máis, pasamos da 9:30, unha aperta, cuidadevos moito, e grazas por vir. Anotado queda, se non se gaña, sempre se aprende, efectivamente. Eso, tamén, pasámoslo ben, aprendemos, xogamos, incluso alguén vai gañar aí un premio. Primeiro posto, e para o segundo tamén vai haber premio, así que todo ben. Vémonos. Viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. La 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 la. Vigo para Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo para Choco Redondela.